Eu chamo-me Breixa e vou apresentar os meus traballos das células. Unha célula é a unidade máis pequena que encontramos nun ser vivo, que hace as tres funcións vitais: nutrición, relación e reproducción. Hai dous tipos de células, as procariotas e as eucariotas. As procariotas non ten un núcleo definido e son unicelulares. As eucariotas ten un núcleo definido e son unicelulares e pluricelulares. As partes que ten en común a célula animal e a célula vegetal: a mitocondria, o citoplasma, a membrana celular, o núcleo e o nucleolo, o retículo endoplasmático, os ribosomas e o aparato de Golgi. Na célula animal hai dous orgánulos que non ten a célula vegetal, que son os centriolos, que é isto, e os lisosomas, que son estes. E na vegetal hai tres: a gran vacuola central, os cloroplastos e a parede celular. Ahora vou explicar para que sirve un pouco cada cousa. A mitocondria dá enerxía a toda a célula, que está aquí e aquí. O núcleo é o que manda nas actividades da célula. O retículo endoplasmático hai dos tipos: liso e rugoso. O liso agrega lípidos e o rugoso proteínas. Os ribosomas crea as proteínas, o aparato de Golgi as distribuye o citoplasma é o líquido por onde se pon os orgánulos. A membrana celular protexe a célula. Ahora vou explicar as dúas partes que ten a animal só. Os lisosomas recicla e descompón desechos celulares. Os centriolos localiza os orgánulos. Agora vou coa vegetal. A gran vacuola central garda os cloroplastos, garda clorofila para dar o color verde á célula e axuda a facer a fotosíntesis. A parede celular protexe a célula e dá rixidez ás plantas. Agora vou explicar como fixen os meus traballos. Na célula animal me axudaron a cortar a célula, coloreei de azul escuro por fora e de azul claro por dentro. Con plaste fixen o nucleolo, as vacuolas e a mitocondria. Con dous limpiapipas fixen o retículo endoplasmático. Por casa encontrei estrelas brillantes que as puse como os lisosomas. O núcleo cortei outra bola de polispán máis pequena e o pintei de amarillo. O aparato de Golgi está feito por goma eva e os ribosomas encontrei por casa uns pompóns pequenos. Na célula vegetal o citoplasma está feito por plasti, a parede celular e a membrana celular está feito por goma eva, as mitocondrias igual que na animal por plasti, o aparato de Golgi igual, que está feito por goma eva, o retículo endoplasmático igual e o núcleo e o nucleolo igual. E na gran vacuola central o de abaixo é goma eva e do arriba é unha tela celeste. E nos cloroplastas collen un cartón de forma, así, fixen unha forma, os recotei e os peguei. E hasta aquí o meu traballo das células.